Arranca a campaña da ameixa en Ribeira. A babosa protagonizou a poxa desta tarde na que saíron a venta 1.280 kilos. O prezo máis alto foi de 65 euros o kilo e o máis baixo de 25,5. Os mariscadores da flote de Ribeira sacaron os rastros para iniciar a campaña da ameixa nas concesións da confraría. Foi unha mañá de traballo para os profesionais que conseguiron extraer o tope diario fixado en 10 kilos por mariscador. Cupo colleuse, o que pasa é que este ano vese que a ameixa a maioría pois que é parcela, o sea que non é ameixa para separarlo da ameixa da boa, pero bueno, a ver, o paseo o primer día o cupo sí que se colleu, a ver. A extracción aínda acaba de comezar hoxe, pero se non medra o recurso non se agarda que sexa unha gran campaña. Ainda é moi pronto para, claro, para ter unha idea de como vai ser, pero bueno, supoño que será como as campañas pasadas, máis ou menos, como o ano pasado, o anterior, que para ir capeando un pouco, pero bueno, a ver que tal. Algo sempre pode ir medrando, pero bueno, ahora estamos nos meses do inverno e bueno, no inverno sempre suele medrar menos que no verán, pero... Os profesionais foron desembarcando ao longo de toda a mañá a ameixa extraída neste inicio da campaña. Empezaron a vir cedo, cos topes, non lle costou moito traballo collelo, pero sí que é unha ameixa pequena, o que lle chamamos parcela, non hai tamaño reseñable este ano. Si foi unha mañá tranquila e con topes bastante rápido, pero sin máis. Este arranque trouxe unha parte positiva, pero tamén outra non tan boa. Este ano parece ser que hai un pouco de ameixa por todos lados, non solamente na Insua, como suele ser, sino por todo, por Coros tamén vai ameixa, pero é moi pequena, entón quizás se acorta a campaña antes de tempo. Normalmente a campaña esténdese ata principios de febreiro, aínda que este ano... Ahora, se vemos que o tamaño é moi pequeno, córtase antes. Xa que sinalou que o tamaño non é ideal, pero agarda que a ameixa babosa teña saída e alcance bons prezos. Isto non hai moita babosa por toda Galicia, está entrando unha babosa de Portugal, pero sei que para as conserveras non lle vale para a lata, porque é unha ameixa que polo visto lle escurece na lata, non é o caso desta queda moi bonita na lata, e contamos con que as conserveras teñan gran aceptación por ela. Esta tarde poxáronse 1.280 kilos de ameixa babosa. O prezo máis elevado foi de 75,15 euros o kilo, mentres que o mínimo quedou unos 25,5. Arranque da campaña da ameixa que tivo boa acollida por parte dos traballadores nesta xornada inaugural. Nesta xornada de hoxe contamos cun total de 88 embarcacións. A playa está aberta por completo, dende a Illa dos Ratos hasta Castiñeiras, así que nada, a xente reparteuse como boamente puderon. Contamos con mañán, que haba mal tempo, pasado mañán tamén vai haber mal tempo, entón a xente volverá a quedarse nos abrigos da nosa concepción, e non contaremos con rubia hasta a semana que ven mínimo. Tamén se comercializou carneiro e moi pouca cantidade de ameixa vermella.